Bueno, antes de empezar con eso, me gustaría mandarlle un mensaje ao míster da gimnástica, porque non o conocía, e preguntei por el para presentarme, entereime do que lle pasou a súa nai, así que espero que se recupere pronto e nada máis. O partido creo que... Bueno, no primeiro tempo creo que estuvemos moi ben hasta o primeiro gol, creo que para non sei se sentenciar, pero sí para poñernos por diante, incluso con unha boa vantaxe. Creo que o primeiro gol nos fixo demasiado dano, e non podemos permitir encaixar outro no borde do descanso porque quedaba ainda moito partido por diante, nós temos argumentos como para poder igualalo ou remontalo, pero con 0-2 pois é todo máis complicado, non? Creo que no segundo tempo se condicionou moito o partido polo estado do campo, tuvemos que intentar acumular moita xente por diante, xogar moi directo, con moitos riscos atrás. Fomos capaces de acortar con moi poquinho tempo e creo que na última xogada hai un penalti clarísimo que non nos pitan, que podía ser unha opción para empatar, pero perdemos 3 puntos, creo que por eficacia do rival, pero creo que non é nada xusto. Pero o fútbol non entende de xusticias. Claro, digo, que lle dixestes no descanso aos xogadores? Porque a verdade é que é iso, que a primeira parte casi perfecta. Bueno, pois que a veces no fútbol non se corresponde o que se ve no campo co resultado, que non se volveran tolos, que sería criticable un 0-2 se non estuéramos facendo as cousas que tiñamos que facer, pero creo que estábamos facendo as ben, tendo moito balón, chegando, con 3-4 ocasións clarísimas de gol, e que había que insistir, que tiñamos que seguir, que hai momentos así complicados nos partidos e nas ligas. Nos tocou o primeiro día xa vivir así un revés destos cando estás facendo as cousas ben, non verte por diante, e que había que intentalo hasta o final, como creo que o fixemos, non? Vale. O que sí se viu durante os primeiros minutos, que o ano pasado había moitos partidos que sí que se dominaba, pero que costaba igual dar ese último pase, que chegar a ocasión, o seu sí que é verdad que con Garrido e con Adri sí que se viu como moitos tiros que poderon ser os goles, non? Eso sí que é unha moi boa noticia. Sí, o equipo creo que ten capacidade para ter control, pero tamén para con ese control ser profundo e chegar moito á área. Creo que esa primeira media hora foi moi boa, non? Que era para, por lo menos nós desde fora estábamos moi contentos co que estábamos vendo, pero os partidos se dan así unha volta en un momento determinado e, se pon todo costa arriba, pero a verdade é que, repito, a min a primeira media hora do equipo me gustou moito. Como dicías antes, o ano pasado tamén temos un comezo así un pouco non deseado, non? Igual que este, pero o que dicías, non? Quedamos con esa primeira parte, con esos primeiros 30 minutos, no que vimos ocasión, no que vimos un equipo moi dinámico, moi combinativo, moi protagonista, e tamén nos podemos quedar con esos primeiros minutos de Ander, non? Como dices... Sí. Sobre o tema do inicio, a min non me pilla por sorpresa, levo 16 anos sin ganar o primeiro partido de Liga, así que tampouco rompín a racha este ano. É unha forma que teño xa de empezar mal os campeonatos, así que hai que pensar xa na segunda, non? No seguinte sempre se poden sacar conclusións positivas. Eu creo que, o bo fútbol do equipo no primeiro tempo, as chegadas, eses minutos que sumou Ander, ou tamén o adaptarnos a algo que non tiñamos nin traballado, non? Como ese fútbol tan directo, porque o campo xa non permitía outra cousa, intentalo hasta o final, non? Con moito balón colgado, un fútbol, digamos, máis rústico e máis feo, que a mí non me gusta, pero que hoxe non quedaba máis remedio porque o campo se encharcou moitísimo, era imposible que o balón circulase, non? Pero, sempre saca as conclusións positivas, o equipo deu a cara hasta o final, sufrimos unha contra moi clara aí con a doble ocasión deles, pero non sufrimos moito máis, non? Tampouco foi un equipo que aquí expuxese moito a facer o seu partido, se lle puxo de cara, e aproveitou hasta o final.